Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. A poesía ás veces non só nos fala de amor ou de desamor, hai poetas que tamén falan das cousas cotiáns, das xentes que no mundo están a vivir inxusticias fragrantes ou tamén das circunstancias sociais que afectan aos humans, enamorados ou non. Hoxe, a quenda deste espazo das madrugadas correspóndelle a Xosé Fernández, un poeta que vive sempre na realidade da beleza, pero tamén da maldade, facendo sempre con sensibilidade un certero análise da realidade. Compráceme compartir espazo con este magnífico poeta no noso grupo cultural Nós, a xente do redor. Hoxe tentarei poñer voz ao poema Incoherencia Escarlata que Xosé regálanos no número 21 da nosa revista. Incoherencia Escarlata. Breve a risa forzada, longa a despedida mal pechada. Oxalá ninguén perda os ollos nos vidros da historia, rotos polas turbas no roteiro das ideas opacas do pesadume, na infamia fertilizada, acreedora corrupta das débedas voluntarias. Que ninguén eslime no intento diario e doado de fuxir da creba do orgullo, de por distancia entre muros infactibles, pa voltar ao mesmo lugar onde todo deu comezo. Que ninguén goreza nin sexa porteador da ignorancia nas suxas mans de causas perversas. Baleirar ei allamouto postreiro, encaixe da ínfula pretendida, porque hai perdas que suman na conta das ganancias, na remuda da pel, no espazo pautado do renglón, no agoadizo sabor do froito madurecido. Engado o custe de ser adalide verso ceibe, pendurado nas barbas de alboradas esperadas, maluras atemporais da falla de poetas, na busca dun intre de calma nun mundo esfarelado, prego que o tempo se deteña. Dime ti, miña Afrodita, dubidar das dúbidas abre unha oportunidade ou cava tumbas? Durme onde o tempo se descalza, sente a terra mollada no recreo das toupeiras. Durme á marxe de paradisos argallados, na tolería da evasión, no encanto de que criches vivir. Durme ao fin para non render á escuridade o ruido por fidelidade á vida. Grazas, Xosé.